Bueno, nos situamos agora pois en Baiona, non, Bernardo? Porque por aí hai uns veciños que o que queren é un radar ou algo para que os coches pasen un pelín máis despacio, non? Así é, estamos esta volta en Sabarís, na parroquia baionesa de Santa Cristina da Ramallosa, unha das principais arterias como entrada e saída de tráfico na Real Vila Mariñeira. Nesta estrada, na provincial 552, os veciños levan tempo denunciando o paso de coches a gran velocidade. Hai un ano, en setembro, foi atropelado un ciclista na rotonda que dá a punta da Praia Ladeira. En 2017 tamén resultou ferida grave unha veciña á altura do hotel que está na entrada do municipio, pero treito onde máis se acentúa o de non respectar a lei viaria é na Rúa Real, fronte a un supermercado que, sobre todo no verán, concentra gran afluencia de transeúntes nas súas inmediacións. Nesa mesma recta houbo un atropelo mortal, hai algo máis dunha década. Os veciños, fartos, piden solucións, ben sexa máis semáforos, a humanización do espazo ou ata non ven mal instalar no punto un radar de tramo. Rocío. Pois sí, efectivamente, porque esta avenida de Sabarís é a principal arteria de entrada e saída de Baiona. Por eso nós hoxe quixemos vir aquí onde os veciños para preguntarlle. Moi bo día, como estades? Hola, bo día. Pois estamos preocupados porque vivimos a diario situacións perigosas. Claro, ti vives aquí moi pertiño, non? Sí, vivo justo detrás. E que está a acontecer en esta vía? Bueno, en esta avenida nadie respeta las señales de tráfico, los límites de velocidad y pasan la mayoría de coches como locos. Claro, temos unha señal de tráfico que nos limita a velocidade a 40, pero que é o que pedides os veciños? O que pedimos principalmente son semáforos, porque, como vedes, hai badéns, pero son de risa, son moi suaves, os coches casi non frean, bueno, é perigoso para a xente que sae dos supermercados, maiores, incluso para nos cos nenos, cando pasamos é bastante peligroso. Sobre todo o segundo coche, porque o primeiro frea, pero claro, tes que parar no medio do paso de cebra para mirar que o segundo tamén free. Ese é o perigo destes pasos de cebra, se xa houve incidentes. Perdedes un pouco a visibilidade dese segundo carril, incluso non vedes mal a opción de colocar un radar, non? Non, para nada. Se positivo frea o tráfico, tamén é de agradecer. Claro, moitas grazas, porque ademais dicíadesme que aquí xa houve incidentes. Hubo incidentes. Neste paso de peóns houve un atropello mortal, pero naquel outro tamén. Aquele que uso eu a diario, levamos varios sustos. Cruzando cos nenos, debido a que os coches paran no primeiro carril, pero o cruzar de cara ao segundo, pois non paran. Pois moitísimas grazas por atendernos esta situación que teñen aquí os veciños. Claro, decides que incluso a humanización pode ser unha boa opción, non? Sí, bueno, a ver, todo o que sexa promover que os coches vayan máis despacio é positivo, pero sobre todo eu personalmente o que penso que é o máis importante son os semáforos, porque é o único que fai que paren os coches de ambos carrils para poder cruzar con seguridade. Claro, e ter a certeza de que o tráfico está parado e podemos así cruzar. Exacto. Pois moitísimas grazas por atendernos. Nos puxémonos tamén en contacto co Concello afirmándonos que eles xa están a traballar na situación man a man ca Xunta, xa que a titularidade desta vía é autonómica, que se van a tomar medidas, pero de momento seguen a traballar sobre as posibles solucións, compañeiros. Efectivamente, grazas Padín, esa é a clave, están niso, están traballando nunha solución, o debate calé, este debate que vou a trasladar aquí á mesa os meus compañeiros, porque estánse debatendo aí nestas conversacións se é mellor instalar un radar, un semáforo, o que apuntaba Padín, facer a zona máis peonil. Por que apostaríades así a priori? Eu empezaría por pintar o paso de peatóns, porque está... Bueno, sí. Claro, que vendo nas imaxes está... Sempre un bo punto de partida. Está prácticamente, o sea, está moi deslucido, entendo que non é igual de visible para os vehículos do que debería ser. Entón, pintemos ese paso de peóns e a partir de aí empezase a implementar medidas. Falaban de controis disuasorios de velocidade que poden estar ben, sobre todo para a xente que utiliza estas vías de forma frecuente. De todos xeitos, o problema é que hai moita afluencia de vehículos e moita afluencia de xente. E va moi rápido para facer. O tema de humanizar a zona, é dicir, levar o tráfico por un lado e as persoas polo outro, igual a medio prazo é unha boa medida. Claro, eso se tes alternativas, porque solo fará que os conductores se teñen que buscar a vida para que non haya atascos. Entón, Víctor. Eu penso que a solución é relativamente sinxela, non témola en sitios como Pontevedra, por exemplo, onde o que a toda a cidade está
moi humanizada, non? Como decides. Neste caso, o que decía Patricia, ese paso de peóns non é ningún paso de peóns. Aí ten que haber un lombo en condicións, un lombo que faga reducir a velocidade a 20 km por hora ou a menos. Tamén pode haber sinais lumínicas na zona próxima a ese paso de peóns, e eso está solucionado directamente. O tema do radar non é unha solución. Ao final, o tema do radar, se alguén quere ir rápido, vai ir rápido igual, dalle igual a multa e vai a causar a morte dunha persoa. O que hai que facer aí é que o conductor vaya despacio. Para que vaya despacio ten que ter un obstáculo que faga que eso vaya despacio. Asinte Lupe, estás de acordo? Sí, é certo que dice, o que di Víctor, porque nós os de Pontevedra loitamos moitísimo contra os famosos lombos, no? que encheron toda a cidade con lombos, pero é certo que se reduciu a velocidade no centro da cidade. É que sabes que se che estraga o vehículo, así que freas ou freas, claro. Non é unha solución moi cara, no? É certo que é sinxela e non é moi cara, eu penso que é unha solución rápida e efectiva para que a velocidade nese tramo é a minore, non é certo? Por certo, que falando de mobilidade, aquí como viguesa, que teño que preguntarvos pola solución das turborotondas, así un pouco para vehicular o tráfico, porque eu confeso-vos unha cousa, só as vin en Vigo, as turborotondas, non sei se hai noutras cidades galegas É que onde... soamente en Vigo sabe desemplealas. Eu non moito, eu confeso que líome moitísimo e nesta non a probei aínda, na Avenida de Madrid a cousa ten que ser como un videoxogo. Ti meteste aí e como saes desa turborotonda, elisa a túa propia aventura, non, Javier? É complicada, eu probo a diario, teño a fortuna ti sacataches, e que tal? Contanos, Javier. Pois complicado. O que é a entrada en Vigo resulta un poquinho máis sinxela que a saída. Se vas en dirección Seminario, xa para coller a autovía, ali xúntanse 3 carriles, os que van pola esquerda teñen que ir polo medio se queren seguir recto e ao final acaban liándose uns con outros. É un tema complicado, pero bueno, como vigueses que somos, levámoslo ben, levámoslo con alegría. Totalmente, e agardando a ver cando conta Caballero que a data onde se ilumine a cidade.